Diante do gravísimo problema da vivenda na cidade de Vigo, o Bloque Nacionalista Galego creemos que xa é hora de actuar, polo que demandamos que o Concello de Vigo poña en marcha un plan de choque. Un plan de choque para facilitar o acceso social á vivenda a prezos asequíveis nun momento no que en Vigo xa hai máis pisos turísticos que vivendas disponíveis para alugueiro residencial. Despois de que os prezos do aluguer se incrementasen na nosa cidade por volta de máis do 40% nos últimos anos, facendo que Vigo sexamos a cidade que ten a vivenda máis cara de toda Galiza, tal e como veñen de ratificar os datos oficiais do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. Unha realidade que provoca que sexan cada vez máis as familias traballadoras e especialmente a mocidade que non se pode permitir literalmente o luxo de vivir en Vigo. O Goberno Municipal de Vigo non pode seguir ollando para outra parte. E anuncios de precampaña, como as 27 vivendas prometidas agora en Esturáns, non van ocultar a realidade de que Abel Caballero incumpriu a súa promesa do ano 2007 de que ia dotar a nosa cidade con 6.000 vivendas protexidas. 16 anos despois daquela promesa, non fixo nin 6.000, nin 600, nin 60, nin 6. Cero vivendas promovidas polo Concello en 4 mandatos. A única política de vivenda do actual goberno municipal foi malvender as vivendas municipais de Rosalía de Castro e facer caixa cos desenvolventos urbanísticos en lugar de destinar eses aproveitamentos a poñer en marcha un parque municipal de vivenda social. Diante desta situación insoportável, nunha cidade na que temos 18.500 pisos baleiros e cada vez máis millares de familias que non se poden permitir unha vivenda, o BNG chamamos a despregar un plan de choque co obxectivo de dotar a nosa cidade de como mínimo 300 vivendas en réxime de alugueiro social a prezos asequíveis antes de que remate este ano 2023. Un plan de choque que queremos, que entendemos que se ten que despregar a través de dúas medidas concretas. En primeiro lugar, negociando, exixindo a cesión urxente ao Concello de Vigo das 200 vivendas das que titular a Sareb na nosa cidade, entre elas 155 nunha promoción que está a piques de rematar, de completarse na Rúa Aragón. E en segundo lugar, promovendo un programa que permita a rehabilitación e o equipamento de 100 vivendas, de 100 pisos actualmente desocupados, a cargo, financiados a cargo do Concello, a cambio de destinar esas vivendas a alugueiro social por un mínimo de 10 anos. Son medidas concretas que permitirían atallar un dos maiores problemas sociais da cidade, como a vivenda, aumentando a oferta de vivenda en réxime de alugueiro con carácter xeral e promovendo a rebaixa dos prezos.